da relación de confianza que temos co país irmán con Portugal. A cuestión que sabe no primeiro momento foi estratégica da nosa posición e que a Unión Europea pretende outorgar a tres proxectos resultados, dos que participa a Diputación de Ourense, que directamente o Goberno de Ourense do INAUDE o financiamento necesario para levarlos a cabo. Neste horizonte de fondos comunitarios 2014-2020. Como sabedes, estamos fazendo unha presentación que despois se nos facilitará a todos que ten que ver co espírito, os eixos, as prioridades do marco xeral de fondos comunitarios que regula esta relación España-Portugal, que o Internet volverá por 2014-2020, como dixen antes, e que as prioridades son de sobra coñecidas por todos nós, de sobra explicitadas por esta Diputación, porque forman parte tanto do plan de mandato Ourense 92 como do plan de mandato Ourense 15-19, e que tamén serán eixos do plan do próximo mandato, como saben será o 72-73, de a vida con todos os problemas falados por contra o noso territorio. Son o crecimiento inteligente para o impulso da innovación. Sabedes que é un dos traballos que temos como postulado fundamental no goberno provincial. Precisamente esta semana o vicepresidente Jorge Pumar estuvo en Madrid apoyando unha distinción a nivel nacional en canto a contratación pública no ámbito da administración electrónica, o mellor proxecto, a mellor realidade foi a Diputación de Ourense, e que tamén hai semanas recibimos a nova por parte do Colegio de Enxeñeiros Informáticos de Galicia o noso proxecto de provincia inteligente na man de dúas multinacionais do sector tecnolóxico, Vodafone e IBM, tamén foi